Olá, aqui me atopo ao borde do Arve, que é um afluente do Ródano, que precisamente vem empalmar aqui na Vila de Xenebra. E hoje há uma brétima, como din aqui, a cortar co coitelo. E esta brétima, pois, em muitas ocasións, cando hai un clima con nevoeiro todo o tempo, pois con varios días, dice que é un clima propicio para a depresión. Efectivamente, a depresión está moi ligada á brétima. Din que mesmo o pobo galego, do feito que hai moita brétima, pois é nostálxico. Pois ben, hai unha cousa que asocia a brétima co espírito humano. E iso pásanos moito aos homes, a case todos os homes, con medo a perder a virilidade. É dicir que moitos homes, cando ten medo ou cando empezan a perder un pouquiño de virilidade, pois collen depresión e en moitos casos pois pode ser grave. Efectivamente, o medo a perder a fertilidade, a perder sobre todo a virilidade, pois trai graves consecuencias ás veces para o espírito dos homens. Os contos populares tamén danlle unha certa importancia a ese medo a perder a virilidade. E hai un conto que vos vou contar que trata moito disso. Resulta que está Antonio na taberna ali con un compañeiro e diller que Antonio, como vai a vida? Vai ben, home, pero mira, estou un pouco preocupado. É logo que é o que se preocupa. Mira, sabes esa rapaza aí no supermercado, esa bonita que hai aí que anda sempre con minifalda? Si, ó. Pois mira, chico, encaprichouse en mí. Ben, cando eu vou ali, ben, arrímase a min, frejase a min, sonríe-me, ben-me dar informacións que eu non lle pedín. Eu notei que a tipa tiña unha certa atracción por mí. E un día atrevín-me e dixenlle eu: mira, mulher, por que non ves un día e imos, se queres ti, aí ao hotel? Pasamos unhas horas aí no hotel, e máis ti, tal. E dixo-me que sí, dixo-me que viña. E agora eu alquilei un cuarto aí no Hotel Carmiña, para o domingo ás 3 da tarde, quedamos, e ela ven, e vou estar con ela. E dixo eu: coño, se ben, non? Se é coconudo. Dixo eu: sí, home, pero eu vouche dicir unha cousa, eu agora teño 45 anos, a rapaz anda pelos 20 e pico, 25. Eu teño medo de non quedar ben, teño medo de ter un fallo, con nerviosismo e con todo, sabes? Eu estou un pouco preocupado. Estes nervios non son nada bons para eso, ti só sabes. Dixo eu: non, eso é verdade, pero mira, ti tens que estar tranquilo e tal, bueno, tomalo como unha cousa normal e tal. Dixo: sí, normal, pero moi normal non é. Pois mira, home, mira, eu teño aí meu pai doulle aí unhas pastillas ao médico que son moi boas para eso. Eu se queres douche unha. Roulle a meu pai e traio-che unha pastilla desas. Dixo: coño, ti crees que valerá? Si, esa pastilla sí. Pois esa pastilla, preocúpate de outra cousa, deso non te preocupes. O pau ponse teso rapidamente. Non, pois se me traes unha, para outro día levoulle. Dixo: mira, aquí tens esta pastilla, pero mira, ti non és impotente, non? Non, pois mira, tomas media, porque son moi fuertes. Tomas media que te chega ben, para o que ti queres. E o home, bueno, colleu a pastilla, pois a ver logo se me vale. Depois chegou o domingo, e assim media hora antes de ir para o hotel, que o outro dixo-lhe que tiña que tomar a media hora antes, tomou media pastilla. Pero depois viu que o pau non estaba teso ainda como é debido, e que se iba chegando a hora e tal, e dixo: vou mancar a outra media de pastilla. E comiu a pastilla inteira. E resulta que, dali a 2 días, víronse outra vez, dous amigos, e dixo-lhe: que Antonio, como vai? Vai ben, agora vai ben. E dixo-lhe logo o conto: escuta, a pastilla que eu dei serviu. E dixo-lhe: ui, saca-me de diante essa pastilha non lle dei a ninguén, que é o damo do inferno. Essa pastilha, meu amigo, puxo-me como un toro, estaba como un toro bravo, meu amigo, como un xabalí. Bueno, rompín a cama do cuarto, arranquei as cortinas, rompín a porta do cuarto do baño e tal,
Bueno, fiz um estrago ali no hotel porque isso é muito forte. Essa não já deixa ninguém, são o demônio do inferno. E disse ele, bueno, homem, pero a rapaza quedou contente. Disse-lhe, a rapaza não bebe.